Bueno, bos días. Empezamos, rematada a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, en que ver coa proceso aberto unha vez convocadas as axudas para resarcir os danos causados polos lumes deste mes de agosto. Recordarán que hai unhas semanas anunciábamos no Consello Extraordinario que celebramos en Ourense un paquete de axudas para paliar os danos. Dende o día seguinte xa se podían solicitar e moitas das axudas a día de hoxe xa están abonadas. En concreto, están abonadas 19 axudas para a reconstrucción de vivendas, prácticamente todas as que eran vivendas habituais e algunha vivenda ocasional. Esa era a nosa máxima prioridade. Xa están pagadas esas cantidades. 4 axudas relativas a danos en negocios e 13 axudas para tecores, para territorios de ordenación cinexética. Outras se siguen tramitando a día de hoxe, polo tanto, o que fixemos hoxe é tomar un acordo con dúas intencións. A primeira é que os damnificados polos incendios do mes de agosto, que aínda, en algúns casos, é máis complicado reunir a documentación, teñan tempo para poder facelo. Ampliamos o plazo de solicitude ata o 30 de outubro. É dicir, estaba a punto de rematar, o que facemos é que ata o 30 de outubro teñan a posibilidade de seguir recopilando esa documentación para poder acceder inmediatamente despois ás axudas. E, ademais, isto permite que os damnificados que poder haber polos lumes que se produciron recentemente, nas fines de semana pasadas, tamén, se se produciron danos que entren dentro do obxecto da convocatoria, poidan tamén facer solicitudes. En principio, mantemos ese prazo. Se lles fixera falta a estes damnificados un prazo maior, por suposto, non habería problema en concedelo. Por tanto, xa digo, o acordo é doble. Ampliar ata o 30 de outubro o inicialmente establecido para os lumes de agosto e que, ademais, sin necesidade de aprobar unha nova orden nin máis trámites, que os damnificados dos incendios que houve posteriormente se poidan acoller tamén a estas axudas, en principio con este prazo ampliable se fora necesario. Outro acordo relacionado cos lumes, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, ten que ver nas actividades que estamos facendo para recuperar os ecosistemas afectados polos lumes forestais. Dende o primeiro momento, iniciamos accións para prever as erosións que se poderan producir, evitar as escorrentías ou alimentar a fauna silvestre que vivía nas zonas que arderon. É certo que moitas destas accións facémolas durante todo o ano a través da demarcación Galicia Coste, tarefas de prevención, retirando biomasa ou limpiando as contornas dos ríos. A isto dedicamos casi 3 millóns de euros, pero nas últimas semanas, lóxicamente, derivado dos danos producidos polos lumes, intensificamos este labor, instalamos barreiras, cordóns vegetais, barreiras de madeira en zonas con pendente, todo isto para evitar que as cinzas poidan, sobre todo, chegar aos ríos. Ademais, estamos repasando os cortes que hubo que facer en algunhas zonas polos bulldozers, cando avanzaban os incendios. Isto tamén pode provocar arrastre de cinzas e, por tanto, estamos repasando eses cortes para poder nivelalos. E tamén iniciamos coa denominada técnica do mulching, que é dicir, acolchar determinadas zonas do monte con palla para protexer ese chan que quedou sin vegetación porque son zonas ardidas por culpa dos incendios. E seguimos, ademais, co reparto de palla e de cereais para, como decía antes, alimentar a fauna silvestre. Isto se está facendo tanto por medios aéreos, desde un helicóptero, en zonas nas que non se pode acceder, pero existe esta fauna, zonas que foron pasto do lume, e tamén nas zonas que se pode acceder se está facendo tamén de xeito manual. Isto xa se está facendo dende o principio por profesionais, por persoal ao servizo da Xunta de Galicia. Pero queremos complementar este traballo, é necesario, e este é o obxecto deste acordo, acordamos activar un plan especial de voluntariado, en principio na provincia de Ourense, para colaborar nas tarefas de prevención de arrastres e de alimentación da fauna silvestre nas zonas incendiadas. Imos destinar 200.000 euros para estes voluntarios para cubrir os gastos de desplazamento, de alosamento, de manutención.
A previsión é que sexan ao redor de 700 voluntarios ou voluntarias para traballar en espazos protegidos de 12 concellos para facer estas labores de prevención de arrastres e alimentación da fauna. En principio, a previsión é que traballen durante 4 fines de semana e as tarefas, xa digo, que serán crear faixas protectoras nas zonas ardidas, o tema e a técnica do mulching, e repartir alimento polo monte a fauna silvestre. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Presidencia, hoxe acordamos iniciar o proceso, se inicia sometendo información pública, o proceso para aprobar o novo proxecto de explotación do transporte regular por estrada na zona do Barbanza, que vai ter melloras importantes. Incorpora 4 novas liñas e amplía a flota de autobuses. A dotación deste plan de transporte por estrada público na zona do Barbanza son 15 millóns de euros distribuídos en 5 anos. O que fixemos foi recoller moitas das demandas que estaban plantexando os veciños, os usuarios deste transporte, que pedían melloras na mobilidade, algunhas liñas que non existían, ampliación da capacidade dos autobuses e tamén conexións cos centros educativos e, sobre todo, cos centros sanitarios. Digo, hai moitas novedades, pero, por exemplo, crease unha liña por autoestrada entre Ribeira e Santiago, que vai ter servizo cada hora durante a semana e cada dúas nas fines de semana, sábados e domingos. Nalgúnas frecuencias vanse facer paradas que ata agora non se facían nos hospitais. Habilitarase unha liña entre Aguiño e Rianxo que vai vertebrar o sur do Barbanza e vai permitir enlazar directamente co transporte que se fai a Santiago de xeito directo. Se crean máis liñas, por exemplo, entre Dodro e Santiago, comparada nos hospitais tamén, e entre Padrón e Dodro. Decía que estos son demandas que pedían os usuarios e tamén outras melloras que se incorporan van ser 48 autobuses en total os que presten este servicio, 5 máis que na concesión que ahora remata, e antes había solo 21 vehículos que tiñan máis de 50 prazas, ahora van ser 28 vehículos con máis de 50 prazas. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras dentro do Plan de Sendas de Galicia, que ten un orzamento total de 70 millóns de euros. Hoxe acordamos, por unha dotación de 1,6 millóns de euros, comenzar os traballos para executar unha nova senda peonil na PO 303 o seu paso por Samieira, no concello de Pollo. Sometemos a información pública e o principio do proceso vai ter 1,3 km de longitude e a previsión é que xa podamos licitar as obras no ano 2026, é dicir, dentro dunhos meses. Outro acordo en materia de infraestructuras, hoxe aprobamos o proxecto de trazado para dotar a vía de alta capacidade de Tullaguarda dun enlace completo co polígono de Areas, dende Tomiño, van ser 1,6 millóns de euros. Van ser 2 ramais en sentido Tomiño para completar todo o sistema que existe de enlace xa, construído e en utilización dende hai case 2 anos, que permiten lanzar esta VAC co parque empresarial, que era unha demanda dos industriais da zona, e esta obra por 1,6 millóns de euros, estes 2 ramales, permite completar todo ese entramado de conexión co polígono. Ademais, imos habilitar unha senda peonil que permita a circulación de viandantes de xeito seguro por esa zona. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, aprobamos, dentro do plan de mellora das oficinas de emprego, licitar as obras para crear unha nova oficina de emprego no concello de Monforte, por importe de 1 millón de euros. Estará na Rúa do Doutor Casares e tamén vai albergar, a parte do propio servizo de emprego da Xunta de Galicia, o polo de emprendemento, que ali existe para asesorar a veciños, está facendo ahora, se trasladará a esa oficina de emprego, e cubre 9 concellos da comarca, 8 máis o concello de Monforte. Esta licitación aprobamos hoxe, tamén de xeito inmediata, empezamos o proceso para mellorar outras oficinas, a de Sarria, de Ourense, a de Ferrol, e rehabilitar a de Santiago Centro. Pero hoxe o acordo executivo é licitar as obras por 1 millón de euros para a oficina de Monforte, que estará en funcionamento antes de que remate o vindeiro ano. Cambio de acordo a proposta da Consellería do Mar, e dentro dunha iniciativa pioneira que mantemos
co apoio, coa colaboración da Universidade da Coruña, o Plan de Cultura Marítima, estou falando, que busca preservar o legado patrimonial e inmaterial vencellado ao mar en Galicia, que é moito. Xa había un primeiro convenio asinado coa Diputación coa Universidade da Coruña para avaliar o patrimonio marítimo de toda Galicia e hoxe ampliámolo para que, de todo o litoral galego, ampliámolo para que tamén se faga esta avaliación e esta catalogación do patrimonio marítimo, cultural marítimo, que existen nas illas galegas, é dicir, nas Cíes, Ons, Tambos, San Simón, Cortegada, Lobeiras, Sisargas, Sálvora e na isla de Rúa. É o mesmo traballo que se viña facendo a toda agora no litoral, buscar elementos vencellados, a actividade pesqueira e vencellados tamén a tradición e a cultura marítima de Galicia nas nosas illas. Se sumará o inventario de bens e inmobles da costa galega. O convenio son 315.000 euros. Outro acordo da Consellería do Mar, hoxe aprobamos a distribución das axudas para que os propietarios de buques poidan impulsar melloras que fomenten unha pesca sostible e a propia sostenibilidade no funcionamento dos barcos. 8 millóns para apoiar 129 iniciativas dirixidas a reducir as emisións de CO2, eficiencia enerxética nos barcos, reducir o impacto da pesca no ecosistema mariño ou ampliar a seguridade a bordo dos buques. A maioría das solicitudes que se apoian son para cambio de motores por outros máis ecolóxicos, para modernizar ou instalar sistemas de comunicación por satélite, mellora nos aparellos de pesca ou reformas das instalacións dos buques, principalmente aseos, cociña ou comedores. A proposta, a cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos iniciar os trámites. Recordarán que hai pouco tempo aprobamos tamén os trámites para ampliar o polígono de Bertoa, no Concello de Carballo. Hoxe facemos o mesmo co polígono de Fraga Moreira, no Concello de Poio. Son unha das zonas dos polígonos agora mesmo con maior demanda, con maior espera para instalación de industrias e, polo tanto, adicamos, ou se empeza o proceso para facer unha ampliación que rondará, non chega, pero por moi pouco, os 30 millóns de euros, digo, para dar resposta á gran demanda de parcelas que agora mesmo existe nesa zona para a ampliación dese polígono. O polígono vai contar con todos os servizos necesarios, conexión, rede eléctrica, media e baixa tensión, organización das parcelas, o necesario para que as empresas se poidan instalar. Isto está dentro do plan xeral da Xunta de Galicia de ampliación de polígonos en varios puntos en as 4 provincias. Queremos chegar aos 8,5 millóns de metros cuadrados de ampliacións dentro deste plan. Estamos facendo unha especial incidencia nas zonas de máis demanda, a provincia de Pontevedra, OE, e a previsión é actuar, aparte de aquí en Poio, Fraga Moreira, na Estrada, Mos, Redondela, Vila García, Salvaterra ou Concello de Pontevedra. Cambio de acordo, a proposta, a proposta, sí, non un acordo executivo, é unha avaliación que presentou a Consellería de Planificación de Infraestructuras e Vivenda respecto á marcha das actuacións que temos para complementar para ir complementando e dándolle cumprimento a ese compromiso de duplicar o parque público de vivendas que xa coñecen. Básicamente, faise con promocións directas da Xunta de Galicia, promocións de vivenda pública, pero tamén estamos traballando noutros frentes, noutras posibilidades. Un deles é obxecto deste informe que se coñeceu a Xunta de Galicia, que o que nos di é que este ano adicáronse 2 millóns de euros a impulsar a rehabilitación de vivendas municipais, que eran de titularidade municipal, co obxectivo de que logo se poñan en alugueiro. Son vivendas, ademais, en concellos rurais, a inmensa maioría, e neste ano rehabilitáronse 39 vivendas en 24 concellos. Son concellos, como decía, de ata 30.000 habitantes, ás veces moi pequenos, poden recibir ata 57.000 euros por vivenda rehabilitada e as achegas deste ano, estes 2 millóns de euros, deron para rehabilitar 15 vivendas en 15 concellos da provincia de Ourense, 7 na de Lugo, e despois un en Pontevedra e outro en Coruña. É dicir, localízase sobre todo en pequenos concellos onde existe unha demanda e, de feito,
estas vivendas rehabilitadas pasan inmediatamente a ser ocupadas en alugueiro social. Dende que empezamos esta colaboración, este ano foron 2 millóns de euros, destinamos contando estes 12 millóns de euros, o que se traduciu en 316 vivendas rehabilitadas, 316 vivendas de titularidade municipal rehabilitadas en moitos concellos, a maioría, casi todos, pequenos e de carácter rural. Cambio de acordo de Consellería, como sempre facemos, unha vez que está pechada ao proceso de matrícula nos diferentes niveis educativos do ensino público en Galicia, facemos todos os anos, unha análise de como quedou a matrícula respecto á formación profesional, á revolución silenciosa que tantas veces temos dito que se está producindo en Galicia respecto a esta modalidade educativa. Os datos avaliados no Consello da Xunta de Galicia amosan que, unha vez máis, un ano académico máis, o éxito da formación profesional, a súa aceptación entre a xente nova especialmente, non só, porque tamén hai cursos para adultos, pero a xente nova cada vez máis opta por este sistema. Chegamos a un récord histórico de alumnos en FP neste curso, 71.200 matriculados, que é un 3,5% máis que no ano pasado, que xa fora 2.400 alumnos e alumnas máis, xa fora unha cifra récord, e máis do dobre que no curso 2008-2009, que eran 34.700, e ahora estamos en 71.200. A matrícula medra en todas as modalidades de FP, en todas as provincias e en todos os ámbitos, tanto nas cidades como nos concellos máis pequenos. Por darles algún dato máis, a metade dos alumnos opta por un ciclo superior, é dicir, por completar os ciclos, 37.800, o 26.250 por un ciclo de grado medio e 5.600 por ciclos formativos básicos. Tamén as titulacións de alta especialización, que son exclusivas de Galicia, impártense aquí nada máis, aumentaron a matrícula nun xeito moi sensible, un 30% máis respecto ao ano pasado. E tamén medrou unha cuarta parte, un 24,5%, os alumnos que optan por facer másteres de FP e tamén aumentou un 15% a matrícula na formación que é directamente para a formación profesional dual. As familias profesionais con maior aumento de matrícula foron as que tiñen que ver coa seguridade do medio ambiente, o téxtil, as actividades físicas e todo o que ten que ver con edificación e obra civil en consonancia coa actividade de construción de vivendas que se está experimentando sobre todo no último ano. Hai unha boa acollida tamén das modalidades, das novedades implantadas no curso pasado e que agora teñen o seu reflexo nas novas matrículas. 162 alumnos cursarán unha formación acelerada que lles vai permitir adquirir competencias en menos tempo que un ciclo convencional para formación de altísima demanda e 78 matriculáronse na nova FP básica para adultos. Decíalles que a maioría é xente nova, pero tamén temos esta modalidade. Estes datos o que avalían é que a formación profesional sigue medrando en Galicia, unha magnífica nova, porque ademais cada vez procuramos máis aceitar a oferta formativa coa demanda do mercado, que creo que unha das claves, probablemente a maior, do éxito que está tendo a matrícula que nestes anos, insisto, máis que se multiplicou, máis que se doblou. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, demoslle o visto e prace a aprobación definitiva a conta xeral da Comunidade Autónoma de Galicia para o exercicio 2024. En pouco tempo volveremos, por suposto, a traer a Consellería da Xunta de Galicia o proxecto de orzamentos para o ano 2026. Previamente, aprobamos a conta xeral do ano 2024, que ten unha serie de datos que dá, por suposto, a súa disposición. Pasolles a desglosar os máis importantes. Primeiro, executouse o 100% do orzamento, que foi aprobado polo Parlamento de Galicia. Está executado o 100% do orzamento e outro dato importante, a débeda galega, a débeda pública galega, reduciuse en 234 millóns de euros. Galicia pechou o ano 2024, xa digo, co 100% do orzamento executado, e eran 900 millóns máis que o orzamento do ano 2023, cun superávit do 0,23% do Produto Interior Bruto, cunha débeda do 14,5%, 234 millóns de euros menos que a débeda que existía no ano 2023,
e cun aforro bruto que é a capacidade de financiar gastos de capital solo con ingresos correntes de casi 1.550 millóns de euros. Outros indicadores que quedan reflexados na conta xeral, creo que son importantes, o crecemento do PIB nun 2,8%, que son, se facemos cómputo entre ano 2019, 2 puntos por enriba do que creceu o PIB na media do conxunto do país, na media española, 9% Galicia, 7% a media de España. O esforzo investidor dos orzamentos 2024 foron do 16,4% do orzamento, que é o dobre que o esforzo investidor da media das comunidades autónomas. Seguimos estando no grupo cabeceiro en canto pago a provedores, 17,3 días de media en pago a provedores frente aos 31 de media do conxunto das comunidades e tamén a menor taxa de paro dende o ano 2008, 2 puntos por debaixo da media nacional. Bueno, xa digo, son datos que acreditan a solvencia das contas públicas de Galicia, que despois se traducen en moitos aspectos. Un dos máis salentables no ano 2024, recordarán, foi ao final do exercicio a posibilidade de rescatar nun solo acordo 4 autoestradas que eran peaxes en sombra, o cal permitiu liberar, xa está facendo ao redor de 30 millóns de euros que poderemos dedicar nos próximos anos cada ano a execución de novas infraestructuras, ao fixemos no 25 e volvemos a facer no ano 2026 e sucesivos. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, seguimos avanzando nun compromiso no que Galicia está nestes momentos nunha situación puntera entre as comunidades autónomas. Estou falando de todo o que ten que ver coa atención temperá, que é atención dirixida a detectar, e cando se detectan tratar problemas de desenvolvemento nos nenos e nenas menores de 6 anos. Destinamos a día de hoxe 8,6 millóns de euros ao funcionamento da rede galega de atención temperá. Son 51 unidades que dan cobertura a 196 concellos e a máis de 6.000 nenas e nenos, e as súas familias, por suposto. Para que se faga unha idea do crecemento, ahora son 51 unidades. No ano 2009, Galicia tiña solo 2 unidades de atención temperá. Ahora son 51 e queremos seguir medrando e, polo tanto, o acordo que lles paso ahora a dar conta ten que ver con isto. Se aprobamos unha nova convocatoria de axudas para que máis concellos se poidan seguir sumando a rede de atención temperá. A nosa intención con estas axudas van ser 1,1 millóns de euros crear 8 novas unidades de atención temperá en Galicia para poñer en marcha, digo, 8 como máximo, entre 6 e 8, veremos as solicitudes que hai, 8 novos servicios de este tipo. Ademais, seguimos medrando o servicio, cada vez están máis unificadas. Queremos que todas as unidades de atención temperá conten cunhos requisitos de calidad de atención comuns e, próximamente, poremos en marcha o primeiro servicio de atención temperá e post-temperá que vai existir en Galicia. Vai atender a nenos, decía que era entre 0 e 6 anos. Este servicio que é atención temperá e post-temperá, servicio piloto, funcionará en Vigo en breve e atenderá aos nenos e nenas de 0 a 12 anos. É dicir, pasamos de 6 a 12 anos en atención temperá. E penúltimo acordo, eran 2 acordos en materia de sanidade, o último explicará o conselleiro. O primeiro é un acordo importante e que reflexa moitas dos esforzos que fai a sanidade pública galega cos recursos que aportan os galegos e ademais nos coloca nunha situación pioneira en algo no que creo que é un orgullo decilo. Estamos consolidados como referentes en moitas accións concretas que teñen que ver coa atención de pacientes oncolóxicos. Coñecen todos os cribados, imos ser a primeira comunidade en abrir o centro de protonterapia, está en marcha o centro de fabricación de terapias avanzadas en Santiago e seguimos traballando, en definitiva, para incorporar os mellores tratamentos, os máis avanzados da sanidade pública en materia oncolóxica. E deso vai este acordo. Unha das grandes avances agora e de cara ao futuro ten que ver cos medicamentos CAR-T, que son as terapias máis avanzadas na loita contra o cancro. Para fabricar estes medicamentos extranse células do propio paciente, se modifican xenéticamente e se volven a implantar, teñen máis capacidade para combatir a enfermidade.
A toda agora, é unha terapia supón un importante investimento de recursos económicos. A partir do ano que ven está previsto que xa podamos empezar a fabricalos aquí. A toda agora se están adquirindo, levamos investidos 20 millóns de euros neste tipo de tratamentos que permitiron atender a 138 pacientes. Queremos seguir avanzando e o acordo que tomamos hoxe vai nese sentido. Hoxe aprobamos investir 100 millóns de euros na compra de 2 novos medicamentos CAR-T, dirixidos aos pacientes adultos con mieloma múltiple, que é o segundo tumor hematolóxico máis frecuente en Galicia. A previsión é poder atender a 250 persoas con este tumor, un investimento de case 400.000 euros por paciente que demostra o esforzo que seguimos facendo en atención oncolóxica e procurar chegar en todo o que podamos a todos os pacientes con independencia, tendo en conta, lóxicamente, o esforzo moi importante en materia económica que falla a sanidade pública e, polo tanto, fan todos os galegos. 100 millóns de euros na compra de 2 novos medicamentos CAR-T para atender o mieloma múltiple. E o último acordo ten precisamente que ver, creo que está perfectamente en conexión co que acabo de decir, igual que tamén incluso co acordo anterior respecto á xestión dos recursos orzamentarios e dos recursos públicos. Unha xestión razoable permite facer estes esforzos, pero, lóxicamente, se ten que derivar tamén dos efectos desa xestión razoable. E deso vai o acordo que ahora explicará o acordo, máis ben, o informe que hoxe coñecimos e que explicará o conselleiro de Sanidade e que revela que o sistema de compras centralizadas de material sanitario que estamos implantando, recordarán que nos últimos consellos, nos últimos meses, dende hai algo máis dun ano, traemos acordos de compra centralizada de material para todas as áreas sanitarias de Galicia. Pois, este informe o que demostra é que estas compras centralizadas van permitir aos contribuyentes galegos aforrar 65 millóns de euros nun período de 3 anos. Este tipo de xestión, combinando a constancia e a necesidade de facer, ás veces, investimentos importantes para medicamentos, sobre todo en oncoloxía, ten que ir aparellada dunha xestión responsable, e se pode facer, e que é acreditado con este informe, dos recursos económicos postos a disposición da sanidade pública. Xa digo, trátase de mercar de forma conxunta material polas 7 áreas sanitarias e de implantar, ademais, outras medidas para racionalizar o gasto. Por exemplo, asustar as doses que realmente precisa o paciente en unha cantidade fixa, en función dunhos criterios, suministrar exactamente a dose que é necesaria. E, agora explicará o Consello un pouco máis, pero, en definitiva, xa digo, trátase de poñer a disposición dos galegos e das galegas os mellores tratamentos, os mellores dispositivos, as mellores terapias que haxa no mercado, sin esquecer, e creo que isto o entende todo o mundo, a necesaria xestión racional dos recursos económicos que permite, ao mesmo tempo que aforros, cando non está en discusión a necesidade de facer adquisicións, a sanidade pública galega, afortunadamente, pode facelas sin chegar a un momento en que isto sería insostible. Pero, para explicar un pouco máis, deixolles o consello. Bo día. Como ven de referir o presidente, no Consello de Xunta de hoxe, temos contado un acordo en relación ao plan de contratación centralizada de material sanitario e medicamentos e tamén sobre medidas de sostibilidade e eficiencia do gasto farmacéutico hospitalario no Servicio Galego de Saúde. Unha iniciativa que se enmarca no objetivo global do Executivo Autonómico de lograr a sostibilidade económica e a eficiencia na administración pública a todos os niveis. Neste caso concreto, encamiñado a optimizar o sistema sanitario público, procurando aforros na compra de material sanitario e a maior eficiencia no gasto de medicamentos de farmacia hospitalaria, para así poder destinar os máximos recursos e facilitar novas incorporaciones terapéuticas e mellorar a calidade asistencial e a atención que a sanidade pública galega lle ofrece aos pacientes.
Con ese objetivo, desde a Consellería de Sanidade, pusemos en marcha un plan de contratación centralizada de material sanitario en todo o Servicio Galego de Saúde, non por áreas sanitarias de forma separada. Unha compra centralizada que ten grandes ventaxas. Negociar condicións máis vantaxosas cos proveedores, optimizar prezos mediante economía de escalas, reducir a dispersión de custos entre centros, ter unha planificación máis precisa das necesidades, mellorar a capacidade de resposta ante fluctuacións de mercado e minimizar o que é o impacto ante posibles problemas na suministración dun determinado produto. Compre remarcar que todo este proceso de compras centralizada ten como prioridade estratégica mellorar a calidade asistencial. Por iso, neste tipo de contratacións, impulsamos sempre se garanten os requisitos de calidade técnica do material, para evitar que empresas licitadoras cunha calidade mínima do produto poidan resultar adjudicatarias únicamente por presentar ofertas económicas, digamos, máis agresivas. Trátase de impulsar compras centralizadas para optimizar os recursos públicos e acadar aforros, pero sempre protexendo a excelencia do servicio sanitario e a seguridade dos pacientes. Con este plan de compras centralizadas, conseguimos mitigar de xeito significativo a suba de prezos de materiais e consumibles, mantendo, como digo, en todo momento criterios de máxima calidade. O certo é que conseguimos grandes aforros gracias á estrategia de compras centralizadas e á monetización de produtos e materiais sanitarios. Son xa 34,5 millóns de euros que llevamos aforrado ao longo do ano 2024 e no primeiro semestre deste ano 2025. Neste período, licitamos 20 contratos de compras centralizadas de material sanitario, de implantes e tamén de material non sanitario. Concretamente, 11 desos contratos foron licitados por primeira vez de xeito centralizado, o que nos permitiu acadar un aforro de 22,7 millóns de euros. Destacan 4,9 millóns de aforro en equipos de protección individual, 10,8 millóns de aforro no suministro sucesivo de implantes de columnas e 2,1 millóns de aforro de suministro de balóns de dilatación coronaria. A licitación de 9 contratos xa previamente centralizados permitiunos acadar un aforro de 10,9 millóns de euros. Destacan, neste caso, o suministro centralizado de implantes de marcapasos e desfibriladores, así como o suministro sucesivo de equipos de cobertura cirúrxica. Pero, en todo caso, grazas a esta estrategia de compras centralizada que estamos a aplicar, logramos aforrar 33,6 millóns de euros, aos que hai que engadir o aforro doutros 863.000 euros como consecuencia da estrategia de racionalización e homoxeneización de produtos en material fungible adquiridos polas 7 áreas sanitarias. Isto danos aforro total de 34,5 millóns de euros acadado en ano e medio. Na actualidade, temos en fase de licitación outros 10 contratos adicionais cunha previsión de aforro aproximada de 5 millóns de euros, referidos a bombas de infusión, drenaxes, sensores de monitorización, hemodiális, etc. Vimos que estas medidas de contención de gastos son efectivas e eficaces. Por iso, estamos a adoptar decisións para acadar a sostibilidade e a eficiencia na xestión do gasto farmacéutico hospitalario, que nos permite a incorporación de innovación e facer fronte á cronicidade de diversas patoloxías como cancro e tamén a implantación da chamada medicina de precisión. A tal fin, elaboramos tamén medidas de sostibilidade en medicamentos de farmacia hospitalaria para os anos 2025 e 2026, coa que estimamos un aforro de 30,3 millóns de euros. Un aforro de 30,3 millóns de euros que lograremos a través de medidas de eficiencia como prescripción de medicamentos biosimilares, con un impacto estimado de 14,9 millóns de euros, medidas de eficiencia recollidas nos ditámenes da Comisión Autonómica de Farmacia e Terapéutica, axustes de dose, como se ha comentado xa, segundo o peso de paciente, así como os expedientes de contratación centralizada de medicamentos hospitalarios. Tendo en conta, ademais, que o vindeiro ano prevemos comenzar a fabricar medicamentos CAR-T no Centro de Terapias Avanzadas coa conseguinte reducción de costos. Como digo, son medidas de optimización e racionalización do gasto farmacéutico hospitalario que nos permite optimizar os recursos e poder, por exemplo, destinarlos á compra de novas terapias avanzadas, como é o caso do tratamento de mieloma múltiple, cuso acordo marco para a súa suministración autorizou tamén o Xunta. Un acordo que suporá un investimento estimado de preto de 100 millóns de euros para os 4 anos máximos de vigencia que prevé o contrato, incluída a posible prórroga, e co que temos previsto tratar máis de 250 pacientes.
Mantemos así o noso compromiso de incorporar innovacións terapéuticas que contribuyan a mellorar a saúde e a calidade de vida dos galegos. Nada máis pola miña parte, se tedes alguna pregunta. Bo día, conselleiro. A marxe do plan que acaba de presentar, eu quería preguntarlle sobre os robots Da Vinci. Nos últimos días producíronse diferentes pronunciamentos dende o ámbito profesional médico sobre a posible conveniencia de mercar máis dispositivos deste tipo. Eu quería preguntarlle se a Xunta de Galicia ten previsto mercar máis dispositivos ou poñer en funcionamento durante máis tempo os que xa existen ou atopar diferentes vías de financiamento para conseguir máis dispositivos deste tipo. Gracias. Bien, vamos a ver, a cirurxía robótica é, sin ninguna dúbida, o desenvolvemento futuro de que é toda a cirurxía, ¿no? Neste momento, na Consellería de Sanidade, estamos a avaliar todo o que está feito con os dispositivos de cirurxía robótica nos últimos anos, ¿no? Para ver realmente como se os indicadores de beneficio desta tecnoloxía se cumplen a nosa valoración, ¿no? Incluyendo duración das intervencións, tempo de alta, necesidade de transfusións, bueno, diferentes criterios para evaluar como é realmente esta tecnoloxía, ¿no? Por suposto que no futuro va a haber que incorporar máis tecnoloxía robótica nos sistemas sanitarios, sin embargo, hai que facelo de unha maneira que sea realmente racional, ¿no? Porque esta tecnoloxía é moi boa, pero ten un alto costo. Por tanto, temos que facer un equilibrio entre as necesidades do noso sistema sanitario e realmente a necesidade que temos de tener máis ou menos dispositivos de cirurxía robótica. Bo día, presidente. Tres cuestións. A primeira, o secretario de Estado de Política Territorial avanzaba que o próximo ano vai haber dúas novas competencias para Galicia. O que prácticamente descartaba era a transferencia da P9. Parece que segue o Goberno sen disposición, sen facilitar ese traspaso que lle parece, e tamén o mesmo secretario de Estado afeaba a Xunta a atitude que está a ter na acollida de menores migrantes e pedíalle sobre todo que non siga o discurso de Vox, que pensa, despois do expresado polo presidente do seu partido esta fin de semana. E finalmente, este venres hai unha reunión de coordinación aeroportuaria. Cree que se debería centrar o debate en que o aeroporto de Santiago sexa o de referencia, perdón, o de referencia de Galicia, para así tratar de contrarrestar a forza de Oporto. Gracias. Sí, un momentinho. Perdón. Sí, vamos a ver. Imos ver a primeira pregunta. Eu agradezo a nova disposición do Goberno Central a facilitar a transferencia de competencias e que medre o autogoberno de Galicia. Agradezo ademais porque é un cambio total, ¿no?, respecto á declaración de independencia que decían que era a lei do litoral, a emenda a totalidade que tivo que facer o Tribunal Constitucional. Supoño que algo aprenderían, por lo tanto, a actitude, polo menos, é diferente. Veremos en que queda, se finalmente, porque é moi fácil falar, despois hai que demostrarlo. Nos temos, creo que ben planificado e ben argumentado dende todos os puntos de vista as razóns e o proceso para esta transferencia. Agardo que isto vaya rápido. Se se quere, podémoslo facer. A parte son competencias a que ten que ver, por exemplo, cos permisos de traballo que están demandando moitísimos empresarios para que se faga dun xeito máis áxil. E agardo que sexa unha realidade esa boa disposición. Lamento que, en outras cousas, supoño que porque viría con instruccións políticas concretas dos seus superiores, digan que non o traspaso da titularidade que aquí apoiaba o Partido Socialista, incluso que nos están contando de posibles, lanzan globos son de vez en cando, compromisos electorais na campaña de gratuidade, e despois resulta que transferencia de titularidade absolutamente nada. Seguiremos insistindo, porque creo que nos avalan as razóns, unha demanda creo que prácticamente unánime da sociedade galega, e ademais é que estamos no momento axeitado
e os estudos económicos, por lo menos que están ben feitos, avalan que incluso sería menos costoso económicamente que manter todo o sistema actual ata o fin da concesión. Agardo que rectifiquen esta materia, igual que noutras, os dous recursos de inconstitucionalidade planteados sobre leis aprobadas polo Parlamento galego que afondaban a nosa capacidade de autogoberno tamén, o poder obrigar as empresas eléctricas chegado un tempo de vida a repotenciación e, polo tanto, desaparición do número de muiños de vento que están nos montes, inda non sabemos, máis alá de quen lles pudo presionar por que o goberno non está de acordo coa reducción de aeroxeradores nos montes galegos e tampouco sabemos por que non está de acordo en que os dependentes se lles pode facer unha valoración moito máis áxil e poidan cobrar canto antes. Isto tamén hai que falarlo co goberno e isto tamén agardo que se poida solucionar, aínda que estes dous recursos de constitucionalidade non demostran moi boa vontade, senón todo o contrario. Respecto á seguinte pregunta, bueno, supoño que se dixo eso o secretario de Estado viría con bastante pouca información e tamén viría repetindo consignas que lle foron trasladadas desde instancias superiores. Non vou abundar outra vez na disposición que sempre mostrou Galicia, terra acolledora, pero na necesidade de que se faga de xeito planificado e con recursos económicos, que a día de hoxe isto non se está producindo en absoluto, sino a cuentagotas, con secretismo e con total improvisación, sacándose, para entendernos, un problema de encima, e este é o discurso, de logo, da Xunta de Galicia, e coincide co discurso do meu partido. Esta fin de semana, en Murcia, abordamos o tema da inmigración e abordamos dun xeito que estou seguro que conecta con... seguro que con a inmensa maioría de españoles e todavía con máis seguridade co que pensa unha gran maioría de galegos. Somos terra acolledora, pero hai propostas que teñen todo o sentido, que se fan con sentidiño para entendernos, e que facilitan unha inmigración planificada, ordenada, e que veña a aportar, igual que os galegos fomos a aportar cando tuvimos que salir fora a buscar millores condicións de vida ou a buscar unha vida directamente. Respecto á terceira pregunta, bueno, veremos o que sae desa reunión. De logo, a Xunta de Galicia vai coa mellor das vontades e cun convencemento, que creo que é perfectamente entendible, de que o Goberno central, que é maioritario en AENA, ten que implicarse na solución dun problema que, en gran parte, está, bueno, vimos agora, esta retirada de aerolíneas, o que se nos conta, un efecto, causa efecto directa, unha subida das tasas que provoca unha retirada das líneas. Por lo tanto, quen tenga a capacidade, primeiro, para decidir sobre as tasas, e segundo, para facer unha coordinación da política aeroportuaria coa colaboración de todas as administracións, por suposto, que estamos directamente interesadas, por suposto, pero ninguén entendería que falemos de coordinación aeroportuaria sin que este sentado á mesa o titular dos aeroportos e, por tanto, quen pode tomar as decisións. Veremos o que se nos plantexa, se é racional, se sirve para que os aeroportos galegos non hai que deixen de perder voz e que manteñan os que teñan e que poidan subilos, terán toda a colaboración da Xunta de Galicia e quero entender que de todos os concellos, ou polo menos daqueles que vayan a estas reunións con boa fe. Pero eu alégrome de que tome a iniciativa quen ten que tomala, quen ten a última capacidade de decisión, e que nos escoite a todos e se nos ten que pedir implicación, por suposto, veremos a que nivel, en que condicións, en que consiste esa implicación, pero nos imos escoitar e con toda a vontade de que se solucione un problema que agora mesmo existe, que é que os aeroportos galegos no seu conxunto están perdendo voz. Boa tarde. No, que a día de hoxe, bueno, o que temos que facer é escoitar, a ver o que nos propoñen e en que consiste. Non eludo esa pregunta nin a resposta, pero creo que é lógico que nos teñen que decir exactamente que é o que propoñen, aparte vai no plantexar con representantes dos territorios os que habrán en eses tres aeroportos e a Xunta de Galicia que está concernido polos tres. Imos ver, xa era hora de que se deran conta de que así non podíamos seguir.
Ola, pregunta sobre 3 cuestións. A primeira delas é sobre Altri. Se considera que a decisión do Goberno Central de non conceder a subestación e pechar a conexión eléctrica supón, por dicirlo así, que poida haber un carpetazo a que Altri se instale na Ulloa, ese proxecto. E tamén sobre Altri, si ten opinión sobre o anuncio xa mañán de varios colectivos de que iban presentar unha demanda xudicial en Altri sobre a concesión de augas a respecto deso. A segunda cuestión é sobre a taxa turística, que esta semana hoxe implantase na Coruña, esta semana vai empezar a implantarse en Santiago. No pasado vostede ten dito que esta taxa a veces podía suponer o risco de dar a imaxen de que Galicia estaba masificada turísticamente, cando non é así. Entón, é se mantén a súa opinión, se ve positivo a implantación desta taxa. E a última cuestión é a súa opinión personal sobre Gaza, se vostede considera que é un xenocidio ou non o que está pechando ali. Gracias. Sí, a primeira pregunta, primeiro, a decisión que coñecimos a semana pasada, anunciada non polo Goberno, sino polo portavoz do Partido Socialista en Galicia, polo seu secretario, era unha decisión absolutamente política, baseada en criterios políticos, non hai outra razón e non recibimos ninguna outra explicación. Eu volvo a recordar que se están concedendo fondos, conexións eléctricas a empresas, a proxectos empresariais que non teñen nin siquiera iniciado a súa tramitación ambiental. Por tanto, eu creo que isto entende todo o mundo, alá cada un coas súas consecuencias e co que isto supón. A decisión de deixar a Altri sin conexión supón, e o sabían e o fixeron conscientemente, aínda sabendo, deixar sin conexión a toda unha provincia. Polo tanto, cada un terá que ser responsable das decisións que toma e a empresa terá que avaliar, sacou un comunicado dicindo que iba a coñecer as razóns, se as explican, en función deso, facer alegacións ou tomar determinacións. Eso se corresponde á empresa. A Xunta de Galicia avaliou o proxecto e os técnicos da Xunta de Galicia, vou dicir unha vez máis, en tronco coa segunda parte da súa pregunta, avaliaron, dende o punto de vista ambiental, a viabilidade do proxecto. Se xa a partir de aí, todos os recursos, xa coñecemos todo o que pasou, todas as manifestacións que hubo, a partir de aí, se alguén decide unha demanda judicial pola concesión de augas, eu podo decir que todo foi avaliado técnicamente e, polo tanto, por eso se lle deu visto bo. Se alguén quere recurrir, por suposto, está no seu dereito, e se recurre de boa fe e sin motivos políticos, pois entonces nada que decir. Se o fai simplemente por seguir continuando unha libertad política, pois se califican por si mesmos. Respecto á taxa turística, efectivamente, dixemos no seu momento porque o que pensábamos da taxa turística, pero tamén, creo que nun respeto, igual que respecto ás zonas tensionadas, das decisións que podan tomar os concellos, dixemos que habilitaríamos a posibilidade de que se fixera. Eso sí, pusemos unhas condicións que estaban na norma que creaba esa taxa turística a nivel autonómico, que eran que revertera, e que ademais se vira claro esa conexión entre a recaudación e a súa repercusión directa no ámbito turístico, eso primeiro, e segundo, que fora consensuada co sector. Bueno, Coruña acaban de implantala. Está o sector, é certo que non o recurriu, pero está manifestándose, dicindo que non houve diálogo con eles, e en Santiago xa sabemos o resultado. Hai un recurso do sector turístico porque dixo que, bueno, según manifestan eles, nada se falou, polo menos coa maioría deles, o este o que din e este o que leva o recurso contra unha taxa que non están de acordo. É unha decisión municipal, cunha habilitación previa a nivel autonómico. A taxa como mensaxe, polo menos como mensaxe que se estaba lanzando cando se solicitaba polos concellos que a querían instalar, eu dixen e sigo pensando que había que ter moito cuidado, facelo con moito sentidiño, porque podía transmitir esa imaxe de que o problema é que veñen demasiados turistas e, polo tanto, hai que poñer algún tipo de límite, algún tipo de elemento disuasorio. A partir de aí, cada concello ten a súa responsabilidade e a partir de aí, se fai as cousas ben, non debería ter problemas. Se non fai as cousas ben, pois empezan a verse os problemas que estamos vendo agora. E respecto á terceira pregunta, mire, a mí xa me preguntaron isto directamente e dixen a miña opinión persoal, e volvo a repetila. Me parece unha masacre, unha salvasada. Tamén me parece... Eu non teño outra atadura política que o que creo na miña conciencia. Pareceume increíble outro día que non foran capaces de decir o mesmo respecto ao que está facendo jamás os grupos políticos da oposición ao Parlamento de Galicia. Creo que o retrata eles tamén.
Boa tarde. Queríalle preguntar, retomando o tema de Altri, os motivos polos que hai un atraso con respecto ás previsións para que estivese a avaliación ambiental integrada, prevíase inicialmente para antes do verán, estamos en outono, e tamén se con este contexto actual existe a posibilidade de que a Xunta non conceda a autorización definitiva a este proxecto. Grazas. Sí, mire, que cada día estamos coñecendo novas bastante condicionantes do futuro deste proxecto. A última que acabo de comentar, unha decisión política de deixalos sin fondos e sin conexión, como se nos confirmou a semana pasada. Nos estamos cumprindo exactamente o proceso marcado pola normativa. Primeiro foi a avaliación e queda autorización ambiental. Si no camiño, acaba de preguntarme o seu compañeiro, a empresa toma outras decisións, pois xa non terá sentido. Senón, seguiremos cumplindo os trámites. Agora, en fin, é curioso, ¿no?, que todos esa... que pasa porque non hai autorización ambiental nun procedimento que xa se dixo dende o Goberno que é inviable porque non vai ter conexión. Creo que habería que preguntarse cales son as razóns para que se tome esa decisión sin ninguna explicación antes ou, polo menos, ao mesmo tempo que como vai o proceso de no eido ambiental que ata agora a Xunta de Galicia amosou, creo que o está levando dun xeito estricto e polo libro. Moi boas, presidente. Cambiando de tema, en relación á Lei de Prevención en Adiccións de Menores, dúas cuestións. A primeira, en relación á decisión de retirar do proxecto de lei as sancións aos concellos que non combatan os botellóns con capacidade de facelo, gustaríanos saber cal foi o motivo que levou a esta decisión. Logo, en relación ás alegacións presentadas polo sector e a Confederación de Empresarios sobre as queixas que equiparan as bebidas enerxéticas ás drogas, que non existe ningún tipo de legislación similar noutras rexións europeas, se cabe a posibilidade de que ao longo do trámite parlamentario se vai a facer algún tipo de concesión ou atención a este malestar no sector a través das alegacións ou que se poida atender os requirimentos e suavizar as restriccións sobre este tipo de bebidas. Mira, a primeira, entroncando un pouco coa resposta anterior, a norma, antes de ser aprobada efectivamente polo Consello da Xunta, leva unha serie de trámites, tamén en trámites de carácter xurídico, informes de asesoría, e se nos indicou que esa posibilidade, que estaba prevista inicialmente, é certo, de que a Xunta sancionara directamente os concellos, tiña falta de viabilidade xurídica, por eso non está. Eso non quere decir que os concellos, lóxicamente, claro, que se o que hai que facer é meterlle unha multa a un concello para que se dé a conta de que tamén é un deber de todas as administracións, pois malimos, pero esa é a razón, a salvo de que se poida encontrar no trámite parlamentario algún tipo de fórmula que permita algunha vía, pero a razón foi simplemente unha indicación da propia asesoría, pero volvo a decir que se os concellos agora se van desentender deste tema, porque como non hai posibilidade de meterse unha sanción económica, creo que iso non se dio camiño ni moitísimo menos. E respecto á segunda pregunta, nos escoitamos o sector e sabemos o que pensa o sector, non todo, pero é certo que unha parte importante dos seus representantes, por lo tanto, cando se toman decisións deste tipo, é escoitando a todo o mundo, pero iso non quere decir que por escoitando e respetando o que che poida decir unha parte de todas as circunstancias que aquí concurren, non quere decir que ao final non teñamos que facer aquelo que creemos que hai que facer. E as opinións científicas, os expertos consultados neste tema tiñan poucas dúbidas, polo tanto, ao final, o resultado é o que é. Insisto, respecto ás opinións, lóxicamente, hasta poden ser entendibles do sector, pero a nos obriga a velar pola saúde pública. E iso que me sinalaba de que unha medida inédita, podo dicir que hai algunhas comunidades autónomas que xa nos teñen solicitado todo o proceso, todo o borrador, todas as explicacións, porque están pensando en facer o mesmo, non quero dicir, pero, dende logo, ese interés existe, e incluso en outros países, no Reino Unido, teño entendido que tamén. E supoño que isto acabará estendéndose. Eu podo dicir das razóns que levaron a Xunta de Galicia a tomar esta decisión, e son razones científicas, razóns técnicas avaladas por expertos neste eido, principalmente sanitarios. O que salga o trámite parlamentario
Eu é certo que son diputado do Parlamento, pero ahora xa a lei, a responsabilidade máxima que podo ter, e máis falando como presidente da Xunta, é o que sale do Consello da Xunta como proxecto de lei. Xa no trámite parlamentario, xa esa outra historia, lóxicamente daremos a nosa opinión, pero queda o que falen os grupos entre eles. Bo día, presidente. Eu sobre Gaza quería preguntarlle non sobre a súa posición ao respecto, senón sobre o debate político xurdido arredor dese asunto. Despois do acontecido a semana pasada no Parlamento, considera vostede que ese debate político está xa rematado, que se lle pode dar carpetazo ou que seguirá vixente nos próximos días? Gracias. Estou seguro que si o Goberno Central e quen apoia o Goberno Central pode seguir mantendo o debate que estivo intentando manter durante todo este tempo, o seguirá facendo para non ter que falar de outras cousas, sin desmerecer en absoluto cal é o fondo que nos debería preocupar que é o que está pasando en Gaza. Mire, outro día decía no Parlamento, advertía incluso nalgúnas caras que veía nas bancadas de oposición a decepción, porque nos mandáramos respetáramos ese minuto de silencio e o compartíramos, e incluso despois decían que o compartimos, pero que non estábamos facendo realmente en serio, e, por lo tanto, creo que amosa ben as claras cal é a intención de todo isto e que hai detrás de algunhas actitudes e algúns debates que se queren abrir. Por si fixera falta algo máis, a negativa a condenar, nin sequera a mencionar, os asesinatos de Hamás, e a exigencia absoluta respecto a outra parte di que isto non vai de decir que está morrendo moitísima xente en Gaza, unha auténtica masacre, unha salvasada, sino de outra cousa. Moi ben. Moitas gracias.